a través de centralizar a negociación colectiva en Madrid, eles saben que matan a negociación colectiva. Porque os traballadores e traballadoras non temos capacidade de decidir sobre o que se negocia nesas mesas. Nunca sabemos o que se negocia ali. Ali termina montando un paripé vindo ás mesas de negociación a dar a impresión que negocian cando por detrás Comisión Obreira, UGT e a patronal teñen todo absolutamente pactado. Pero hai a maiores outro problema moi importante. Estas centrales sindicales que tanto lles preocupa o tema do dereito de folga. O dereito de folga non é algo que se recolla exclusivamente nunha lei. O dereito de folga ten validez se temos capacidade de exercelo. E cos convenios estatales, o dereito de folga e as folgas terminan sendo tamén un fraude. Porque temos a experiencia de folgas que se convocaron a nivel estatal en convenios estatales, donde aquí, en Galiza, porque participa a CIGA, conseguiuse un nivel de participación e de folga moi importante, e cando nos dimos conta, resulta que xa tiñan desconvocado e tiñan pactado en Madrid o convenio colectivo, sin enterarnos moitas veces, estándonos aquí en folga, de que xa tiñan eso pactado ali. Polo tanto, a ese nivel, as folgas estatales non sirven prácticamente para nada. E Comisión e UGT sábeno perfectamente. Polo tanto, intentando levar a negociación colectiva a nivel estatal, terminan alonxando a negociación colectiva da clase traballadora, invalidando na práctica a folga, e eso atenta claramente contra os dereitos e contra as condicións de traballo da clase traballadora. Nos, como CIGA, non o imos a permitir. Imos seguir a denunciar. E se iso impide que haxe unidade sindical, pois non habrá unidade sindical, porque nós non queremos a unidade sindical se iso é para matar o movimento obreiro. A unidade sindical, se ten validez, é para que teñamos máis capacidade de presionar e máis capacidade de mellorar nas nosas conquistas laborais. Se o que sirve era para matala, para facernos entrar polo aro, non a unidade sindical. E se hoxe está só aquí a CIGA é por algo, porque non, non estamos dispostos a vendernos o poder e a entregarnos a patronal. Nos non queremos unha negociación colectiva de cúpulas, nos non queremos unha negociación colectiva leso dos centros de traballo. Por eso reclamamos unha vez máis un marco galego de relacións laborais, un marco galego que nos permita ter un convenio galego do metal, que nos permita igualar as condicións de traballadores para que as propias empresas non digan que hai competencia desleal, lóxicamente xogando cos salarios de todos e todos nós. Por lo tanto, nos, unha vez que sala publicado ese convenio estatal por parte da Federación e por parte da CIGA, impugnaremos ese convenio e loitaremos para ter un convenio galego do metal donde todos os traballadoras e traballadores do país teñamos as mesmas condicións e, por lo tanto, poidamos decidir, poidamos movilizarnos e poidamos loitar polo que é os nosos postos de traballo e as nosas condicións de traballo. A clase traballadora ninguén nos regalou nunca nada. Os dereitos que temos é porque os conquistamos a través da organización, a través da movilización, a través de moitos anos de loita e de sacrificio, e incluso a través de perder a vida de moitos compañeros e compañeiras que nos acompañaron nesa loita. Polo tanto, nós temos claro que ese é o camiño, e nós non nos vamos desviar ningún milímetro de ese camiño. Organización, loita e movilización como única maneira de poder manter os nosos dereitos e mellorar as nosas condicións de vida e de traballo.